Imos explorar con aqueles que se esforzaron en percorrer o mar, prestos pra acción sen vacilación a cruzar o Ecuador, demostrando seu valor, cabaleiros do honor, sen retroceder, sen desfalecer. Imos explorar, nin no inferno dun mar de inverno nos poderá parar. Se hai un fin común baixo ceo azul. Era unha vez os exploradores. Sen pensar xamais fuxir, superando calquera mar. Imos explorar a inquietude, a outra latitude, non deixa de empuxar. Sempre o corazón cheo de ilusión, cando aumenta o furacán, sortealo con afán. A aventura é un deber, e ao final poder os primeiros ser. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais, e loitando polos demais. Rumbo ás estrelas. Ben, nenos, xa se están acabando as historias daqueles valentes que exploraron o noso planeta Terra. Xa vos contei moitas historias, sobre todo as do nacemento do noso mundo hai uns 15.000 millóns de anos. Do que pasou antes ninguén sabe nada. Despois diso, fixeron falla 10.000 millóns de anos para que as enormes nubes de gas se refriasen, se condensasen e se formase a Terra. Apenas uns 10 millóns de séculos despois apareceu a primeira célula, a orixe de toda a vida. Si, é a orixe de toda a vida, da vosa, da miña e da dos demais. Provimos dese pó de estrelas que acabou por organizarse en células. Se o preferides, é o primeiro elo dunha cadea que iniciou a vida, polo tanto, tamén a do home. Provimos de pó de estrelas. ¡Qué bonito! En efecto, despois todo foi moi rápido e en apenas varios millóns de séculos apareceron os flaxelados que evolucionaban continuamente en formas superiores. E despois, os trilobites. Fixeron falla 4.000 millóns de anos para que o primeiro anfibio saíse á Terra. O ictiostega. E se convertese... Iso é nun dinosauro. Poida que desaparecesen a causa dun meteorito que chocou coa Terra provocando que o clima arrefriase. O caso é que lles deixaron paso aos primeiros mamíferos. O triconodonte, o esbilodonte, o pliopithecus, o procónsul, o preaustralopithecus, o australopithecus, o robustus, o Homo habilis, o Pithecanthropus ou Homo erectus, o Sinanthropus, o Swanscon, o Neandertal e o Cromañón, o home moderno. E ese home ia ter o desexo de deixar no mundo as súas pegadas, coas súas obras e creacións.
Ano cero, o principio da nosa era. Pero o home sempre quixo ir cada vez máis lonxe e cada vez máis rápido. Non, un momento. Xa basta, non vayamos tan lonxe diso, habemos falar logo. O home buscou sempre o seu benestar. Un benestar que ao principio da súa historia non existía. Agora entro nun cuarto. Seguro que vos parece todo normal. Un reloxo, a imprenta, a electricidade, o teléfono, a televisión, internet, védelo todos os días. Pero non sempre foi así, e xa vos contei como os inventores nos cambiaron a vida. Eureka! Eureka, xa o teño! Arquímedes cos seus descubrimentos. Gutenberg coa imprenta. E non obstante, móvese. Galileo descubriu que a Terra xiraba e que non era o centro do universo. Newton a lei da gravidade. Ui. Darwin que o home descendía do mono. Edison o telégrafo, o fonógrafo, a lámpada incandescente, o cine. Marconi a primeira comunicación por ondas. E como vos dixen, o home quer ir máis rápido e máis lonxe. Sí, diso falamos despois. Dicía que a maneira de entendermos o lugar relativo que ocupa a Terra tan minúscula no universo é explorando a verdadeira natureza do cosmos e o home, centro de todas as cousas, e observando detidamente o funcionamento do seu corpo a través dos millóns de células diminutas que forman o seu organismo. E aquí estamos hoxe beneficiándonos dos homes que desde os albores da nosa historia quixeron explorar o mundo. Os gregos e os fenicios bordearon África e chegaron a rexións polares. Alexandre o Grande chegou ás Indias. Os vikingos chegaron a América. Marco Polo de Italia a China. O chinés Zheng He aventurouse ata África. Cristóbal Colombo e os irmáns Pinzón descubriron América. En poucos séculos o home ia explorar todo o planeta en todas as súas latitudes e longitudes. James Cook, Stanley e Livingstone, Hillary e Tenzin chegaron ao cumio do Everest. Pero o home que percorreu o planeta e ten tanto coñecemento pensa que o domina e espreme o máis e máis maltratando, sen respetalo en absoluto. Os ríos de algunhas zonas industrializadas verten ao mar 1 tonelada de residuos por habitante e día. 1 tonelada. Dádesvos de conta da polución que supón. É lamentable. E os resultados son enfermidades, disminución da esperanza de vida, pero a quen lle interesa todo iso? Hai demasiados intereses en xogo. E que pasa co home e coa vida entre mentres, Pero, mestre, non dixo alguén que a Terra xa está demasiado habitada? Pode ser, pero de calquera forma non temos dereito a maltratar os seus habitantes. Agora é un bo momento para falarvos de demografía. Ao principio, hai 5.000 millóns de anos, por suposto non había humanos no planeta. 15 millóns de séculos despois xurdiu a ameba. 30 millóns de séculos máis tarde apareceu o Homo erectus. Houve 1 millón, máis ou menos. Tras outros 30 millóns de séculos apareceu o noso antepasado, o Cromañón. Houve varios millóns, polo menos iso se pensa. Ano cero. No mundo había 250 millóns de habitantes. 15 séculos despois, máis de 500 millóns de persoas. A poboación duplicouse en 1500 anos. 4 séculos máis tarde eran 2.000 millóns. A poboación do globo multiplicouse por 4 en 4 veces menos tempo.
No 1975 volverase multiplicar. As estatísticas prevían 8.000 millóns de habitantes no 2010. 16.000 no 2045. 32.000 no 2080. 64.000 no 2115. 128.000 millóns no 2150. Oh, esa perspectiva non sería moi agradable e espero que o home recobre antes a cordura. Como xa sabedes, hoxe en día a metade da nosa poboación, máis de 3.000 millóns de persoas, carece do esencial. Non crees que un par de bombas atómicas o arranxarían todo? Non fagas bromas con iso. Pensade nas consecuencias, a miseria que ese cataclismo provocaría. De todos os xeitos, o uso mesmo pacífico da enerxía nuclear xa causa bastantes problemas. Non é que isto sexa moi bonito, pero vamos esquecelo. Que van facer co residuos, señores? E díganme como se van desfacer deles. Iso non é problema, estimado señor. Ímolos tirar ao mar. Por suposto, imos enterralos. E se non enviámolos en foguetes ao espazo, que lle parece iso? Seriedade, señores, eses residuos van ser radioactivos durante moitos anos. Por que se entremete este? Os especialistas somos nós, non? Sabemos o que facemos, non se preocupe. Somos os especialistas. Ben, imos enterralos nun estrato do subsolo moi profundo, de acordo? De que tipo é o estrato do subsolo? Pois salífero, evidentemente. Non, ten que ser arxiloso. Non, granítico. Ten que ser Arxiloso, granítico. home, ten que ser O arxiloso. granito é a solución. Podemos enterralos ben e aguantar. Nunca pensei que estes dous fosen tan estúpidos. A resposta é moi simple, teñen que estar nunha Ninguén ten pirámide. a solución perfecta para desfacerse dos residuos. Só sabemos que algúns deles poden permanecer activos durante máis de 150 millóns de anos, ao mesmo tempo que fixo falla para pasar do dinosauro ao home. Tanto Fixo tempo? falla tanto tempo para que aparecese o primeiro home. Sí, poida que máis. Recordade o que vos acabo de contar. É que leámonos con tantas datas e números, teñen tantos ceros que parece que non van a acabar nunca. Voume esforzar para facelo máis sinxelo. Imaginade a esfera dun reloxo na que as 12 horas representan 5.000 millóns de anos, o tempo de vida da Terra. Ás 0 horas creouse a Terra. 1.500 millóns de anos despois apareceu a primeira célula. No reloxo serían as 3:40. Os primeiros moluscos ás 8. Cando pasou a 1/10 parte do tempo desde a creación da Terra ata os nosos días, apareceron os dinosauros. Ás 11. Ás 11:40 foi a fin dos dinosaurus, que deron paso aos pequenos roedores, que abrironlle camiño ao home. 11:55, o Australopithecus. Cala. Ás 11:59, o Cromañón, o home moderno. As 12 menos 10 segundos son o ano cero da nosa era, e foi neses 10 segundos cando se escribiu toda a historia do home, porque as 12 son agora. Que? Está máis claro agora? Entón a evolución do home e a súa historia acaban aquí. Claro que non, pequena. Claro que non. Acabamos de vivir só 10 segundos desa historia. A humanidade quedanlle aínda 12 horas, ou sexa 5.000 millóns de anos que pasar sobre a Terra. Ten tempo para cambiar. Poida que acabe así. Ou ao mellor así. Ou tal vez así. Por certo, non sei como dar a mantido e equilibrio. E a ese home, que lle faltará por descubrir? O espazo, por suposto, pero xa falaremos diso outro día. E tamén o seu propio corpo.
O cerebro, por exemplo, do que sabemos moi pouco é que, sen dúbida, alberga posibilidades descoñecidas e misterios tan fascinantes como explorar galaxias novas. O home sempre terá algo que descubrir. E o espazo, mestre? Sabemos que hai moitísimas estrelas e constelacións, pero atopáronse planetas co mesmo clima que a Terra. E neses planetas existe vida como a nosa, mestre? Darase chegado a eles algún día? E habitalos? Díganolo. Tranquilos, non faledes todos á vez. O último planeta do sistema solar, Plutón, descubriuse hai tan só unhas décadas. Descubrir os planetas dos outros sistemas solares, que están a miles de millóns de kilómetros máis lonxe, non é doado, sabedes? Entón non se atoparon? Claro, pero non hai moito. Dous astrónomos suizos, Queloz e Mayor, observaban a constelación Pegaso e... Mira, en cada xiro a pelota tira da miña man da diante atrás. Nun planeta que rodea unha estrela ocorre o mesmo. A atracción leva lixeiramente cara adiante e despois cara atrás. Oscila así. Entón ten que haber un planeta xirando ao redor da estrela Pegaso 51? Sí, mellor, e imos anunciar este descubrimento. Xefe, mire. Que ocorre? Estou ocupado. É que acabo de saber que dous astrónomos suizos descubriron un planeta da constelación Pegaso. A 45 anos luz, ninguén pode velo. Non é posible. É certo, xefe, xa comprobei. Mira, hai outra mensaxe. Uns astrónomos franceses descobren outro planeta cerca da estrela Beta Pictoris a 52 anos luz. Dous, aproximadamente ao mesmo tempo. É fantástico, non? Ademais diso... Profesor, veña ver isto. Oh, é un planeta orbitando ao redor da estrela Gliese 229. É verdadeiramente maravilloso. Había moito tempo que non se descubrira un planeta e de súpeto un, e logo dous, e logo tres... Mestre, como se fai para ver tan lonxe? Un ano luz son moitos kilómetros. Oh, sí, billóns de kilómetros. Que como os vemos? Foi Marconi, todo empezou con Marconi. Seguro que vos acordades dele dos seus primeiros experimentos coas ondas de radio. Descubriu como enviar mensaxes por ondas electromagnéticas. E xa sabedes que no espazo hai moitas. E cando apareceu o ordenador, esa tarefa fíxose posible. O primeiro ordenador. É magnífico, verdade, John Mosley? 17.000 tubos, John Ecker. 6.000 conmutadores. 1.500 relés. E 50.000 resistencias. Crees que vai funcionar, John? Iso espero. Probámolo. Sí, adiante. Cedo o honor, John. Non, o honor é teu, John. Primeiro neste, John. Non, é no do lado, John. Ai! Ao final acabou por funcionar e os ordenadores axudaronlles aos científicos a entender mellor as ondas. En poucas décadas, coa súa axuda, asistimos a algúns adiantos extraordinarios cos que nunca se soñara, a unha miniaturización incrible. Os satélites en órbita transmiten as ondas electromagnéticas. A unha distancia de 600 kilómetros da Terra está o fabuloso telescopio Hubble. Non funciona, está borroso. O espello debe estar deformado. E pensar que se tardou 10 anos en construir este telescopio... Haberá que reparalo. No espazo non vai ser doado. Reparación rematada. Xa vistes antes os resultados, os planetas descubertos. E agora que xa se sabe que están aí, terían que ir, non? Terían que ir. E como queres que vayan? Facendo dedo? Pois eu... Non vos decatades. Alfa Centauro, a estrela máis próxima, atópase a máis de 4 anos luz. Iso son case 40.000 millóns de kilómetros. É moitísimo. Se viaxásemos a 100.000 kilómetros por hora... 100.000 kilómetros por hora non se dá ido tan rápido. Non, é unha suposición. A viaxe duraría, a ver,
máis ou menos uns 40.000 anos. 40.000 anos? Sí, está 10 veces máis preto co planeta descoberto ao redor de Pegaso. Pois entón é imposible chegar. Para que perder o tempo falando diso? Como xa sabedes, nenos, a ciencia avanza moi rápido. E vos puidéstelo comprobar co ordenador. Que chegaría a pensar Alexandre o Grande que tardou tanto tempo en chegar á India se... Biches, que raio era iso? Seguramente un espellismo, Alexandre, por efecto da sede, do cansazo e da calor. E Cristóbo Colombo cos irmáns Pinzón? Señor, pedímosche que se levante o vento. Almirante, oístes iso? Vistes iso? Foi a túa imaginación. Eu non vin nin oín nada. E magallais co seu fiel amigo Elcano. Se o vento continúa sendo tan favorable, poderemos dar a volta ao mundo nun ano. Acabamos de dar a volta ao mundo máis ou menos nunha hora. Non está mal, non? Vedes como progresa todo? Pero aínda hai un exemplo mellor. Recordade o primeiro servizo postal. De Bélxica a Austria en 3 días. Bravo. Correo electrónico de París a Pekín, enviado. Recibido, transmisión instantánea. Instantánea? Home, non de todo, porque nin sequera as ondas van máis rápidas que a luz. Vaya. A luz desprázase a unha velocidade de 300.000 km por segundo. Esa transmisión durou unha décima de segundo, case instantánea. E por que non fan que apure máis? Ningunha nave vai ir nunca á velocidade da luz, é imposible. A historia do home demóstranos que non se pode dicir nunca. E no que respecta a distancias grandes, tede en conta que a nebulosa de Orión está a 1.500 anos luz. Mesmo a velocidade da luz farían falla 1.500 anos para chegar. Non necesariamente. Mirad este globo. Parece que o camiño máis curto para ir daqui a aquí é rodear a superficie, pero se facemos así, o punto de partida está máis preto do de chegada. No espazo isto chámaselle burato negro. Todo isto é moi complicado para min. No que respecta ás naves, xa vos falei das que levan motores de antimateria, que se desprazan á velocidade da luz, 300.000 km por segundo. Máis de 1.000 millóns de kilómetros nunha hora. Tamén se investiga con naves de taquións, pero estas irían moito máis rápido que a luz e ninguén as daría visto. En esas naves que irían 300 veces máis rápido que a luz, veríamos embellecer a xente perante os nosos ollos. De todos os xeitos, chegar ata as estrelas volvendo á orixe do home sería moi bonito. Bonito, sí, pero moi breve. Por iso se pensa en... Pode verificar alguén no ordenador o estado das miñas conexións frontais? Hoxe doime un pouco a cabeza. Pegaso 51 á vista. Sí, poida que un día unha nave enviada polo home descubra un planeta novo e os seus tripulantes nos digan se é habitable ou se xa está habitado. Nese caso, seguro que son seres moi diferentes. Mentres non temos máis que un planeta, unha só a Terra, e vai sendo a hora de que a coidemos máis do que o facemos. A
A Terra fíxolle falla 5.000 millóns de anos de actividade orgánica e xeolóxica para crear o home as súas condicións de vida. En 50 millóns de veces menos, o home destruiu ese equilibrio. Quere apropiarse de todo e só lle devolve á Terra montañas de residuos para que esta as dixira. Esta loucura ten que acabar. Debemos atopar o equilibrio entre as nosas necesidades e as posibilidades do noso planeta. A armonía ten que volver. Rapaces, o día que sexades adultos, recordade que cada un de vós pode contribuir a salvar o planeta, pero diso xa vos falarei noutra ocasión. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador.